Estas sí que son follas de olivar, comer e beber e non traballar, e traballar non. Estas sí que son follas de limón. Estas ferramentas son alucinantes. Primeiro porque nos permiten tocar onde nos dá a gana, cando nos dá a gana e perante un tempo enorme. Outra porque teñen unha afinación natural. E ao ter unha afinación natural nos van educando a orella para saber que notas debe dar unha gaita. Porque a veces as gaitas dan moitas veces as notas que non queremos que den. E isto nos axuda moito a saber onde teñen que estar a afinación da gaita e as notas, educarnos de forma cultural. É dicir, impresionante, rematei no hoxe e facendo probas de son. Veña, unha aperta.